Buenas, volvemos de novo probando xogos da Sega Mega Drive, neste caso un xogo de Konami do ano 1994. Espera, deixame baixarlle un pouco de voz para min o audio. Benvido ao noso videoxogo. Que significa videoxogo? Somos personaxes de dibuxos animados. Guaco. Incluso sabendo que somos personaxes de dibuxos animados, eso non significa que non poidamos xogar nun medio audiovisual interactivo, entretenido, de software, máis ou menos. O feito é que podemos aparecer de moitas maneiras na media. De que estás falando? Eu creo que está dicindo benvido ao noso videoxogo. Houbo aí unhas partes que me liei que, a ver, controlo inglés, pero tampouco tanto. Bueno, pois Animaniacs. Hoxe vamos a xogar a un xogo de Konami do 1994 que é o xogo dos Animaniacs con Jacko, Guaco e Dot. Creo que Guaco é o pequeno. Creo que ese é Jacko. Guaco é o da visera e Dot é a chica. É un plataformas, bueno, isto está aquí xogando. E creo que tamén podemos xogar como con Pinky e Cerebro. Bueno, non sei se vos acordades desta serie, eu teño visto moitas veces. Que sí, o vosso videoxogo. Opcións que ten, vamos ás opcións, obviamente, fácil sempre. Easy, normal e hard. O sea, eu easy, sempre. Control A para saltar, a B para... Bueno, a acción, que será ataque, a B para saltar e o C é para cambiar de personaxe. Modo de sonido estéreo o mono aural, que será mono, vamos a poñer estéreo, e inglés, español, alemán, francés, inglés, alemán e francés solamente, así que vamos a elixir inglés. E vamos a probalo. Espero que hoxe poida gravar millor co outro día, ese escoite millor. Estuve facendo pruebas e ben, pero xa solo falta que faga as pruebas e mal. Que máis comentarvos? Tardei moito en poder facer a serie. Así que vamos dar para adiante. Aquí estamos na Warner Bros. Studios, na encantadora sur de California, e quero conocer a algúns glamurosas celebrities ou quizás a John Scott, non sei quen é. Si, eu tamén, quizás... Non entendín esa frase. Teño unha gran idea. Vamos a abrir un hip pop culture shop, unha tenda de cultura pop. É do que sempre estamos a falar. Podemos empezar coleccionando algunhas pezas famosas de películas. Sona divertido. Vamos. Aquí veñen os Warner Brothers e a Warner Sister. Bueno, os irmáns Warner e a irmán Warner. A ver, saltamos. Con este cambiamos de personaxe. E con este atacamos. E a acción deste é genial, con unha destas palas de tenis con bola. Este ataca con martillo. E a chica lanza amor, fantástico. Pois vou quedar ca chica porque lanza a distancia. Vamos allá. Ai, mira, os paxariños. Ai, só los saltamos en dous. Non tiña nin idea de que eso se podía facer. Vale. As portas son entrables, xogables ou algo. Ei. Vale. E este podese romper. Este pode empuxar, este ten forza, Spearman. E o outro... Nada, non se pode romper.
O sea, temos que coller ao irmán fuerte aquí para mover isto. Ah, vale, fíxeno de potra. A ver, este xogo pasou así sin pena nin gloria, tampouco é aquí o xogo do siglo. Mira que ben. Son unha maestra nos videoxogos. Señor, que tal queda que unha nena lle mande besos a un señor maior, bello? Psiquiátrico. Ajá, os videoxogos dinme que aquí lle debo dar un martelo. Fantástico. E pódense subir. Hai un can. Espera, non me digas, o can hai que dar amor. Ai, mira, un conexo. Ese era Bugs Bunny. Bugs Bunny é da Warner, sí, verdad? Ai, este é o password por si queredes xogar a seguinte misión. Vale, este era o estudio número 1 ou non? Ah, mira, está nos perseguindo aí o guardia. Ah, podemos ir, vale. O sea, o 1 terei que ir. A aventura de Dirk non sei que. Bungle in the Jungle, fantástico. Oh, Dirk é tan soñado, desearía poder ter un recordo del. Si el é tan soñado, eu odio, non sei que dixo. Ti non eres Kirk Cameron. Ei, colegas, por que non cooperamos aquí? Que non son tan rápida. Dot, ti vaite pola senda lenta e eu irei algo de con tema escocés. Sinto o meu inglés, o sea, voume... Por que hai aí un dinosaurio? Pero... Oh. Isto poderás facer este salto. Teño que medilo tan ben. Oh. É que eu son moi mala nas plataformas. Bueno, non dou. Ou desde aquí, desde a cámara. Non a dou movido. É que teño que facer ese plataformeo. Jolín. Merda. Bueno, creo que se vai acabar aquí a grabación porque os meus dotes de salto. Estou dando a saltar, cando baixo a rampita. Creades ou non. Aí! Oh, debería cambiar de personaxe para saltar. Posiblemente. A ver. Salta ti. Fantástico. O mellor gameplay da historia. ¡Ajá! ¡Ajá! Dadle amor. Necesitaban amor. Ey. Ay, Dios. A ver. Ah, sí me gusta. Vale, aquí podemos coller estas estas estrelas. E agora poñer
a caixa aquí para subirnos aquí. E ahora xa subirnos a isto. Vale, fantástico, fantástico. Sabemos xogar, é un xogo. Aquí supoño que debería haber inimigos. O sea, metímonos aquí. Eu esperaría que me deixasen lanzar ou algo, pero vexo que non. Ai, que temos tempo. Si, no, aquí hai que facer algo. Ai, o darlle con este. Dentro. A ver. Ah, vale, vale, vale. Está aí o... Metédevos, metédevos. Ah, vale. Funciona solo, perfecto. Ah, están aí Pinky. Como era? Pinky e Cerebro. Están aí Pinky e Cerebro tramando algo. Porque o alto non salta máis alto, verdad? Non. Están aí Pinky e Cerebro, fantástico. Ai, moi ben. Este señor é un enemigo. No. Señor, necesitas amor. No, algo temos que facer co señor este. Ah, sí. Jolín, todo se resolve co poder do amor. Fantástico. O mellor xogo da historia. É que a máis útil é a tía. O sea, este porque pode mover cousas, pero senón despois é inútil. Oh! Que idiotas. Que tontos sodes. E creo que ese 4 son as vidas que temos. A ver. Ah, vale. Ai, Dios. Non sei por que poñen enemigos debaixo da agua se morremos tan solo tocando na auga. O cal non ten... Shh! Ah, poderíamos ir saltando por aí, pero eu creo que vou ir no bote, que é máis cómodo. Vale, esos van caendo. Dame igual, non vou ir polas estrelas. Vale, a ver ti. ¡No! Ai, que pensei que morría. Pensei que non era unha solución. Bueno, este... Ah, que o temos que... Ah, no. Pensei que lle tiñamos que pegar ou algo. ¡No! Ah, vale. Ah, despois temos que subir. Vamos ter que abrir esa porta e despois vamos ter que subir. É que lle dou mal aos botóns. O tempo non me fai falta.
Que cada vez teño máis, agora teño 600 e pico por morrer. Agora fai ti esta subida á inversa, tío. Uf! Odio as plataformas, isto está me poñendo nervioso. Bueno, da igual. Non sei a quen lle ten que dar ese botón, pero... No, eres idiota, guaco. É que lle dou o botón que non é... É que non sei como lle dar... Perdón. Non sei como lle dar a ese botón. Vaya por Dios, perdemos. Isto vai ser o final, Oh, arrestáronos. No. Millor final, o xogo acaba así, non hai outro xogo. Acaba así. Bueno, pois espero que vos gustara o Animaniacs. Hoxe penso que vou a gravar outro xogo, xa que me atopo ben. E así tervos un par de semanas. E por deixarvos outro par de semanas sin vídeo. Chao.